Xa están adxudicados os estudos arqueolóxico e artístico que o Museo de Pontevedra vai facer no convento de Santa Clara. A intención é que os traballos poidan comezar no mes de xuño, despois do prazo de 15 días que se abre para presentar posibles reclamacións. O estudo máis amplo e máis profundo non que se fai así de golpe, por lo menos en Pontevedra, creo que en Galiza moi dificilmente se topa algún parecido. Como se estas cousas vaise facendo, non? Quero facer esta obra e entón escavo un pouquiño, non? Aquí faise un estudo moi amplo, amplísimo. A empresa adxudicataria terá 6 meses para leválos a cabo. Neste tempo, un equipo multidisciplinar de 20 persoas analizará máis de 15.000 metros cadrados de superficie do convento. Informarán a diario dos seus achados. Vayan informando en tempo real do que vai aparecendo. Que colguen nunha app e que o poidamos saber para evitar eso que sucede casi sempre que as excavacións que se acaban, despois faise unha memoria que pasan 3 ou 4 meses, non? Bueno, eso farase despois con máis calma. Os traballos consistirán en excavacións masivas, levantándose incluso boa parte do claustro. Tamén a investigación e documentación dende o punto de vista histórico-artístico da evolución do conxunto conventual. Temos moitísima esperanza de que vayan a aparecer cousas sumamente interesantes e que poidamos, ao final, pois, decidir tomar a decisión se saca o concurso para o museo, o sea, se sirve para o museo ou non, que evidentemente museo xa é, o sea, eso xa é en sí mismo un museo, o sea, pero outra cousa que sirva para as necesidades do museo. Actualmente en Santa Clara estánse a realizar traballos de limpeza e retirada de entullos e lixo.